Bueno, gracias por estar aquí. Tamén lle damos as grazas á libraría porque nos acolle, é unha libraría moi chula, que non coñecíamos, evidentemente, porque é bastante nova, fai bastante que non vimos por Pontevedra. Ainda que as dúas somos desta, nacidas nesta provincia. Nacemos as dúas en Piloño, en Vila de Cruces, que pertence a esta. Ela é unha gran lectora e escritora, filóloga, pero que traballa como bibliotecaria. Por lo tanto, está sempre rodeada de libros. Perdoa, vou interrumpir. Dime. Que como sempre facemos xiros de guión, ela está de aniversario, cumpleanos. Entonces, eu teño moito que agradecer a ela, pero non quero así facer unha cosa demasiado empalagosa. Pero ela sabe que eu escribo poemas e que teño un poema para o final, para o público que asiste, en cada cidade que nos pisamos. Pero eu teño un especial para ela, por suposto que sí. Eres unha tramposa. E dixe, vou a pillar xusto cando está explicando para estar estocada. Entonces, se me permitides, vou ler o poema que lle fixen a Margarita. Porque é un día especial, non? Vai, se ti dis. A ver, ten unha letra así bonita para que o gardes na túa axenda. Versos para un aniversario agardado. Dedicado á artista visual Margarita Ruiz Blanco. Ela parte á procura de aniversarios novos que poder celebrar na mesa ovalada do salón. Ao chegar a data, con temores de pegada rotunda, cal se fose un boomerang, retorna ás súas raíces, inxectada coa vacina da ilusión para soprar as candeas acabadas de acender. Os anos pingan do aleiro como pingas frescas que xogan, brandas e tenras, tentando mergullarse nun río imaginario fértil. Estas candeas que recordan unha vida plena alumean de novo, xigantes adormecidos espreguízanse. Silenciados quedan os recordos agrios no espello que xa deixou hai tempo de reflectir as soidades rexeitadas. Agora tangue festexar, porque os anos non afunden o barco, hai sereas que os elevan ao cénit desexado. Nin máscaras hipócritas nin bengalas son quen de soterrar tantas emocións no agochado tarro de marmelo amargo. Este novo aniversario, Margarita, viaxa na carruaxe da túa rebeldía, desatando os fíos que tentan afogar o alento. Porén, deixa que o reloxo de area non se deteña neste tempo que roubas o teu desenlace e segues coa ledicia de seres sempre unha nena esperta. Préndete da rama tenra dos nosos abrazos líquidos. Moitos parabéns, querida irmá artista. Moitos parabéns. Se sabedes que tedes aquí un agasallo para que collades cando queirades. Non creo que nos faga falta. Non fai falta, eh? No. Non te preocupes. Que va. Si queremos ainda podemos berrar máis, pero Pero así Eu xa escoito berro tamén un bastante. pouco baixo. Pero penso que se escoita ben. Xa non che interrompo máis, eh? Veremos, porque contigo nunca se sabe. Bueno, pois o que decía que é unha gran lectora e escritora e que naceu nese pobo no que eu nacín tamén, evidentemente. Bueno, pois ela publicou máis de 40 obras con outra xente, pero, o sea, participou en máis de 40 obras, pero individualmente, bueno, con algunha colaboración miña de ilustración, en nove obras. Desas nove hai tres que son novelas. E ímonos centrar un pouquiño nas tres ao principio e despois exclusivamente nesta. Porque se vexa un pouco como foi traballando a forma de enfocar as novelas, non? É dicir, como traballa María José, sobre todo, non? Como traballaba. Non sei se seguirás traballando, non sei, xa veremos. Entón, hoxe cerramos un pequeno círculo que comezou onde nacemos, en Piloño, presentando esta novela, e logo fomos saltando de por aquí para lá. Houbo unha que non presentei eu, pero bueno, é igual, fun igual, o sea que estivemos en Piloño, en Coruña, a ver que non me olvide ningún, en Compostela, en Lugo, en Vigo, en Ourense e aquí. O sea que andíamos un poquinho picando por todas partes, en todas as formas. E volvemos aquí, a pechar, non? Tamén estivo asinando libros na Feira do Libro de Ferrol este tempo. O sea, que todo un percorrido. Falemos xa entonces do que vimos a presentar, das novelas, de tal. Ela fixo esas tres novelas, aparte de meterse no mundo da microliteratura, do pequeno, en poesía, en narracións breves, en cartas ao director, que fixo un montón delas. Que non sei cantas son, pero ti sabes cantas son, xa me dirás se queres. E finalmente, pois, estas tres novelas que todas teñen no seu título un nome de muller. Vale? La extraña desaparición de Carolina Santomé, Reescribiendo a Sofía e Los 242 días de Teresa Prieto. Algo propio dos tres é iso, que todas teñen unha muller como protagonista do título, vale? Pero é realmente a muller a protagonista en todas elas? Bueno, boas tardes. É unha das protagonistas, porque nas miñas novelas, nas tres novelas que escribín, non hai un só protagonista. Ten relevancia, por suposto, o papel femenino, porque a mí sempre estou a favor de reivindicar un pouco o papel da muller, non? Que ainda hai moito que avanzar niso, non? Pero elas son un elemento máis na engranaxe do que son as novelas. Quero dicir, as miñas novelas todos os personaxes teñen unha relación entre sí e todos teñen unha importancia, sexan máis secundarios ou menos secundarios, teñen importancia a hora das tramas que se suceden. Nesta novela de Los 242 días de Teresa Prieto hai como tres tramas principais: a de Teresa Prieto, que é esa rapaza tímida que só coñece vivir coa súa nai e pouco máis, que se ve obrigada por circunstancias familiares que xa se reflicten ao principio da novela, non hai que rebuscar moito, ves obrigada a aceptar, bueno, ves obrigada a aceptar a proposta de ir a traballar co seu tío Esteban, que el tampouco quere que traballe porque non lle gustan as mulleres no traballo. Entonces, ponlle difícil, ponlle moi difícil, tan difícil como que estos 242 días a que se refire? É o prazo que lle dá Esteban, o seu xefe, o seu tío xefe, para reformar e posteriormente vender un piso pequeno, pero nunha época moi complicada para vender pisos, inmóveis en xeral, que era o 2013. 2013 estábamos vivindo aínda a da burbulla inmobiliaria do 2008, o sea, moitos que estamos aquí sabemos perfectamente que era unha época moi, moi, moi complicada. Por que lle pongo tan difícil ao tema? Porque non quería ter mulleres no traballo, dixo: "En 2 días esta muller vaise fora". Pero non sucedeu así. O que sucede despois son moitas cousas diferentes que, bueno, que ou acaban ou non na venda do piso. Eso hai que sabelo cando se lee a obra. En que se parece Teresa a Sofía ou a Carolina? Parécese no senso de que son persoas que defenden o que queren, quero dicir, loitan polo que lles interesa. Tanto Carolina Santomé da primeira novela como Sofía, que Sofía realmente é máis pasiva quizáis que as outras dúas mulleres de protagonistas de novelas, pero que, sin embargo, sí se pode decir que na historia que se inventa hai un escritor aficionado nesa novela que inventa unha historia, é unha novela dentro de outra novela. Entonces a historia que inventa é dunha muller forte. Entonces eu sempre reflicto mulleres fortes no senso de que teñen moitas debilidades, por suposto, pero teñen ese arranque de querer loitar polo que queren. En Carolina Santomé era a loita polo que queren. Teña sorte ou non teña sorte na recepción do que fai, dos pasos que dá, eso xa é outra cousa. Pero ela quere loitar polo que lle motiva na súa vida, non? Bueno, Teresa Prieto é unha rapaza que sin ter formación nin nada, xa se pode dicir sin problema que acaba namorándose do traballo de axente inmobiliario, que ten axudas, por suposto, tamén ten xente que lle fai a zancadilla, bueno, que fai, bueno, non sei en galego, igual non sería así, pero que ten apoios e ten xente detractores, por así, pero ela nun tempo récord, porque o tempo da historia son estes 242 días, o sea, non hai máis, son 8 meses escasos. Entón, claro, que os sucesos son moi rápidos, o sea, as cousas ocurren moi rápido, pero na vida, como digo sempre, nas nosas vidas pasan cosas de repente, ou boas ou malas, que, no, que suceden sin previo aviso, o sea, sin prepararnos para iso, non? Nese senso, eu creo que é bastante verosímil a novela. A novela ten cousas que ao mellor distingos, igual un pouco rara, ou esa consecución dos feitos, pero que é verosímil desde o punto de vista de que nese personaxe sí, podes creer que faga eso. Facendo un percorrido do personaxe, sabes que pode desembocar niso. Por que non? Claro que sí. Entonces, hola, pasa nada. Pasar, pasar. Ese xe digo que o problema é que estas mulleres teñen que loitar con dificultades que se llevan amosando no camiño, pero que son loitadoras, desde logo que sí. Todas, as tres protagonistas das miñas tres novelas. E todas en realidade teñen unha parte de víctima, non? E esa fortaleza que está tirando por elas. Ve que somos contradictorios, todos somos contradictorios, temos unha parte de sensibilidade, temos outra parte de dureza, de ser, pues, xa digo, podemos ser moi bons, moi malos, pero somos os mesmos, quero dicir, non somos persoas dun xeito nada máis, dunha cara, temos as dúas, non? Nas nosas vidas. Entonces, Multifacéticos. Eu que trato de amosar nas miñas novelas é a vida cotia por un lado e a psique humana, a psicología dos personaxes. Gústame os personaxes que podemos ser calquera de nós, que nos poden suceder moitas cousas diferentes na vida, e que agora pensamos blanco, despois gris, despois podemos chegar a negro, non? Quero dicir que temos esa oscilación na nosa personalidade que eu creo que xa é propia ou innata do ser humano, non? Somos cambiantes, ainda que hai xente, como decimos nós, moi terca, moi terca, moi terca, ainda que sexan moi tercos, moi tercos, tamén teñen os seus momentos de debilidades, como teñen os personaxes das miñas novelas, non? Pero, Mencionaste máis ou menos por encima como é a estrutura da novela de Sofía, de Escribiendo a Sofía. Que diferencia hai entre as tres novelas? Como cambiaches? Experimentaches? E dixeches: "Vou experimentar unha nova forma de contar as cousas", ou foi así espontánea? Como foi a cousa? Bueno, eu teño unha cousa que a mí non me gusta facer dúas cousas iguais, eu sempre me gustan os retos literarios. Entonces, eu non quería facer unha novela, ao menos en canto á estrutura, que fose igual a que, bueno, que fose a anterior, ou sea, quero dicir que non quero dúas cousas iguais, nin tampouco quero dous poemarios iguais, nin quería dous libros de microliteratura iguais. O sea, quería variar, pero sempre con unha base de traballo detrás. Eu son unha persoa que traballa moito as obras, que fago moitas correccións, que iso tamén é un desgaste, que, o sea, a mellor por eso agora xa dixemos na publicidade que vou parar, despois de 10 anos moi intensos de escrita, vou parar de escribir, tamén influída tamén pola saúde e as cousas, pero quero dicir que o que presento son personaxes moi traballados. Pero que pretendía decir con isto? Coa estrutura A das estrutura. novelas. As estruturas tampouco me gustan iguais, entonces, para ir un pouco chegándonos a cada novela. La extraña desaparición de Carolina Santome ten unha estrutura. A estrutura está dividida nunha parte que, como quen di, pois, de omnisciencia clásica ou convencional, pero logo ten unha parte, a última parte, que é de diario, o diario da protagonista. Por que quixen facer esa estrutura así en dous? Porque eu quería amosar o que pensa o narrador, ou mellor dito, o personaxe de Eulogio, que é o mestre, e por outro lado, que respecto a Carolina Santomé, e por outro lado, o que pensaba Carolina Santomé a través do seu diario. Entonces, eso sí que me gustaba facelo así, como confrontado, para que logo despois o lector, como lle pasa aquí a Antonio, que a leu: "Que opinas?" Fala un pouco, que opinas desa novela? Que, non sei, penso que hai que lela realmente. Non, é bastante sorprendente, inda que de entrada, digamos, a primeira metade parece que vai un pouco sobre o que se pode esperar, non? Dá un xiro totalmente cando entra na segunda parte, na parte de diario, e presenta un personaxe que non tes nada que ver, o sea, non ten nada que ver co que ti intúes que pode ser ese personaxe, non? E a novela non ten nada que ver coa novela que ti pensabas que estabas lendo na primeira parte respecto da segunda, non? Eso o despiste. Sí, eso sí. pretendía. Además, a mí gustan os finais sí, pero sorprendentes. Se consigue totalmente, desde logo, sí, porque te quedas hasta revolto en certa medida, non? Si ti dicías, además, el estivo en Vigo, está hoxe aquí tamén, ten un mérito increíble. E que dicías ti? Que estabas moi cabreado con Carolina, non? Estabas cabreado. Bueno, sí, Sí, pero non digas non se por qué, trata de por contar, si de leen. contar porque, Yo estaba bueno, cabreado. Nada, pois cada un levará a súa impresión despois, non? Pero Sí. non te queda. Pero é un personaxe que se entende moi ben e que despois, se entende despois, pero que deixa un certo mal corpo tamén, non? Inda que, bueno, podes ver, entender tamén o funcionamento que ela ten, non? Esa cuestión multifacética que dicías ti, os lados que temos, é dicir, As aristas. ti és un lado, Eu sempre digo que somos, sencillo, as persoas non somos é tampouco nada retorcido, nin nada que non é totalmente asequible para Na chegar primeira a él, parte como ves está narrado. un lado, e despois na Sí, segunda eu sempre digo que somos, as persoas somos como, temos múltiples aristas. Eu sempre penso eso, por un lado, por outro lado, por outro lado. Bueno, xa que dixes a primeira e dixes a esta, podes opinar tamén dista, por favor. Xa que teres unha... Bueno, xa, é que a mí gusta que os lectores opinen. E sempre, porque eu creo que Lourdes de momento ainda non leu ninguna, non? Pero lerás, non? Terei que porme as pilas. Pois que eso, contanos un pouquiño, por favor, sin Pois non sei, desvelar eu creo nada que máis. ten as dúas é que son moi moi asequibles a lectura, que enganchan moito desde o primeiro momento e sentes curiosidade por todos os personaxes. A segunda, o sorprendente, na que nos plantexa, digamos, unha trama que, digamos, que estás pendiente de onde vai, disfrutas todo o recorrido, todos os personaxes, de alguna maneira, pois, disfrutas cada vez que aparecen de novo, non sei, todos teñen o seu interés, non? Ainda que sean aparicións breves e os configuras moi ben, os entendes moi ben, non sei, son como moi cercanos tamén, non? Porque a mí gusta a vida cotiá. E non sei, é un pouco Pode seguir, é que eu así de traballo lector menos, de non? lector de base, de lector de base, non? E son moi moi diferentes en estructuras e en todo, non teñen nada que ver unha coa outra. E a segunda, No. de Reescribendo a Sofía, tamén é moi diferente. Entonces, bueno, eso xa opinarei cando me poña con ela, pero Estou agardando a tua opinión, pero eh? sí, son moi diferentes. Pero unha cousa que teñen todas en común é iso, que os finais son todos sorprendentes. É dicir, que te pillan así, non? E dis, "Carai, que final". Pero bueno, que sí que te razón, eu sempre o digo, que son as típicas novelas que che gusta que non acaben nunca, pero queres saber como acaban. É dicir, son contradictorias, se chamaría, non? Porque queres que acaben rápido, queres saber que pasa ao final. Pero realmente estás disfrutando tanto delas que non che apetece que se acabe. Realmente eso, tes que frenar un pouco a lectura porque senón porque senón a tendencia, pero además como baixan tan ben, é seguir, seguir e tirar dun tirón. Sí. Me hace gracia de que baixen tan ben. Hai que reservarse un pouco. Toma, Tamén, o alimento. No, pois eu pretendo sempre utilizar unha linguaxe asequible a todo o mundo, porque eu sempre digo, nós que hai moitos anos traballamos xuntas alá en Ourense, na biblioteca, pois a mí o que me gusta moitísimo na miña, onde estou agora, na Biblioteca González Garcés da Coruña, é que haxa persoas que chegan que non leron nunca un libro, porque achéganse á biblioteca con ese afán de querer sentir que é iso de ler un libro, non? Que se pode sacar dun libro, que se pode, se se pode experimentar alguna sensación especial. E cando eu, pois me din, eu, que novela poder, entón, eu tímidamente, porque hai muitísima xente ali que non sabe que eu escribo, pero digo, eu teño unha novela, La extraña desaparición de Carolina Santomé, que ten solamente 200 páxinas exactas, e que igual che entretén, igual che gusta, tal. Entonces, léena, gústalle, e despois leen as de outros autores, co cal eu sinto super orgullosa de animar a lectura a alguén e que despois descubra tanta literatura boa que hai ao redor, non? Como nesta librería, non? Que hai tantísimos libros interesantes, non? Quero dicir que bueno, eu xa che digo, para mí é un placer que se lea as cousas que escribes, sobre todo cando non és un autor conocido, ni que este, como digo, nos papéis, ni nada deso, pois é un aliciente para calquer escritor que chegue a man de alguén e que esa persoa que mire o que lle gusta e o que non, porque eu sempre son das que me gusta que pinchar, é dicir, se ves algo mal, dimo. O sea, me gustan máis críticas sinceras, non me gusta que dice: "Ai, que bonito, que bonito", non. As que son pensadas. Por exemplo, Antonio fai sempre unhas, bueno, fixo xa aquí, antes a mí previamente, mandoume a súa crítica da obra. Faina razonada, el explica o que lle motiva da miña obra. Non, foi bastante benévolo porque non dixo moitas cousas malas, pero cousas malas hai en todas, porque ninguén fai unha obra perfecta, ni eso, por suposto que non, e a mellor tampouco se trata diso, non? Pero non sei, fume polos cerros de Úbeda. Sí, pero non pasa nada. A ver, a estructura de Sofía, por exemplo, de Describiendo a Sofía, ten algo moi distinto, que é un narrador e outro narrador, porque hai unha novela dentro de outra. Entón hai estilos distintos. Esa novela foi máis complicada, foi a máis complicada das tres. E enlaza con eso que decías da xente que vai á biblioteca porque vai por primeira vez. Sí, porque aí menciono a González Garcés en esa obra, porque hai un escritor aficionado, un home que quere facerse escritor, pero así, moi bien, famoso no mundo inteiro, quere gañar o planeta. Eu digo un pouco de, pues, sarcasmo. Entonces o home, pues, se cree que, nada, con discurrir unha novela, pues xa está. Entón eu fixen que el imaginara unha novela dunha persoa que existe na Coruña, que é moi indixente, que é supereducada, ten un trastorno, e que sin falar con ela realmente, pois imaginase toda a historia mentalmente, non? Que ocorre? Que para mí foi difícil porque pretendía facer unha novela dentro da novela, pero a novela que crea Federico, se algún día ledes esa novela, está cunha linguaxe diferente, porque trata de imitar as novelas decimonónicas, porque el gustaba de ler, pues, a Galdós, a Azorín, gustaba toda a novela do século XIX. Entonces el imita ese estilo, ¿no? Entonces para mí era máis complicado, imaginadevos, facer unha novela dun xeito e facer outra doutro dentro doutra, o sea, foi un reto, destes retos que me propuxen eu, que sempre me propoño retos, pois foi un, non sei se sei victoriosa ou non, a xente en xeral non me dixo cosas demasiado malas, pero xa sabes, se as ledes, teredes a vosa opinión. Ao mellor é un pouco máis complexa, quero dicir, desde o meu punto de vista, por lo menos, a entramaxe esa que hai de ter unha novela dentro da outra, hai que se perciban as cousas de distinta maneira, entón ao final acaban chocando aí cousas que non vou contar. Bueno, despois hai cousiñas, por exemplo, como o tempo. O tempo, evidentemente, aquí está expresado no título, 242 días. O lugar tampouco se ve moi claro. No, nas outras dúas novelas a localizacións espaciais, o sea, o lugar onde teñen lugar, pois están explicados, están con os nomes, non? En cambio, quixen facer outro dos meus retos, outro dos meus cambios, outro dos meus xiros, non? Na creación de novela, que foi facer unha novela de temática inmobiliaria, pero sin falar nin de inmobles, nin de rúas, nin de plazas, nin de nada. Solamente hai unha na avenida da Cascarilla, que puse un pouco por guiño un chisco aos da Coruña, que se chaman cascarilleiros, non? O sea, a avenida onde está o piso que ten que vender Teresa Prieto, reformar e logo vender, está na avenida da Cascarilla. É esa a única referencia espacial. Logo, dixo que está nunha cidade galega, de tamaño medio, con mar. Esas son as únicas referencias que teño, non se fala de nada máis. E para min era unha excusa facer este tipo de obras así, porque a mí o que me interesa realmente son os personaxes, o sea, a mí a localización espacial, ainda que ao principio sí que a poñía en Describiendo a Sofía, sí que é importante, porque é onde se atopa a muller indixente que inspira a Federico, aí sí que ten sentido, tamén na primeira tamén, porque é, como que di, a aldea frente a, bueno, está Santiago, está Lourenzo, creo que é un nome inventado no que me baseime na miña aldea. Quero dicir, todo ten un sentido con cada obra. Pero con esta non quixen, porque quixen que vos como lectores vos metades, vos mergullades na psique dos personaxes, o sea, no seu comportamento. Moitas veces apenas hai descripcións físicas do que levan posto, ao mellor algún personaxe sí, pero normalmente podemos imaginar que son dun xeito ou doutro libremente, porque a mí o que menos me importa é iso. A mí non me gusta eso, falábamos antes de Galdós, as descripcións detalladas de Galdós gustáronme moito o seu tempo e pareceme unha maestría, por suposto. Pero nas miñas obras non hai iso, porque eu sou unha persoa que ven da microliteratura, dos microrelatos, e os meus capítulos son breves. Tendo a, como se dice, a facer un base máis Concentrado. Concentrados e tal, máis sucintos os párrafos, non? Entonces, eso non ten cabida aquí. Pero bueno, eso, a ver, que quería dicir alguna vez. Sí. Si queres nos metemos un pouco coas persoas que saen aí. Bueno, e a primeira que tes que nomear é a autora da portada, portada, que tamén sae no Pois que libro. este é un exemplar que teño aquí remendado, pero vamos Pero a tédela ter aí, tédela aí. Margarita, a miña irmá, fixo as portadas de todos os libros menos a da primeira e menos a última. Que a última fixo a nosa sobriña Cristina Sede Viz. É unha arquitecta multipremiada que ten, bueno, que cada dos por tres está sacando máis premios, é un fenómeno de profesional, e sacou un poquinho un chisco de tempo para facer esta portada, que moita xente me dixo que lle convidaba a entrar a ler a obra, que lle gustaba moito. Tamén as de Margarita son especialmente bonitas, pero tedes que achegarvos un pouco as que, bueno, os libros anteriores a estas, as novelas están en alguna biblioteca, están en unha biblioteca, pero os que están realmente agora disponibles para acceder a eles e compralos se quer ou leros nunha biblioteca, son as tres novelas. Podedes ver as tres novelas, que hai diferente estilo entre unha portada e as portadas de Margarita, pero son todas extraordinariamente boas, o sea, e máis, xa digo, con moito orgullo, ¿no?, de ter estas ilustradoras e artistas ao lado, ¿no? Na primeira metín dúas ilustracións no medio. E máis outra cousa, ela sempre di, Margarita sempre cando presenta di que é coautora dos contos, que fixemos un conto, dous contos en galego, a Gaivota Sonia e a Gaivota Sonia en Compostela. Pero non conta nunca a Instantes Hallados. En Instantes Hallados ten 40 ilustracións dela de 40 instantes de distintas temáticas que eu fixen naquel libro, o segundo libro. O sea que tamén é autora, por suposto, coautora dese obra, con todos os méritos posibles. E na primeira novela, é certo, fixo dúas ilustracións, no, están os personaxes de costas, porque se trataba, que explique ela, De que non de unha imaxe concreta de ninguén, o sea, para que non te condicione. Entón eu prefería que estiveran de costas para que solo se imaginare un como era a cara, é dicir, cada un na súa cabeza. Porque a min gustame cando leo unha novela que non me digan ten os ollos rasgados, a cor non sei que, os ollos, o bigote non sei cuánto, non quero. Quero imaginarme eu como me dé a gana. Entonces, en función do carácter que ten, doulle a cara que me apetece, non? Entón aí o que quería era eso, entón, pois aí a rapaza co súa melena, facéndose aquí un tal, poñendo un bigodico de outro, e o señor tamén está así un pouco oculto, non? Pois esa é a idea. Bueno, a ver, entrémonos. Algunha personaxe que destaques? A min, xa sabes que a min gustaba moito un en concreto, que é o Rouba Versos. Pois vouche buscar o versos, a ver. Lenos un cachiño A ver, do Rouba onde Versos. teño aquí. Ten aí todo masticado, como digo. Teño marcado porque estas marquiñas, xa o digo sempre nas presentacións, ti xa escoitaches, que fun ao instituto, a un IES, o IES Marco do Camballón de Vila de Cruces, convidada ali para falar cos rapaces, paseino tamén, eu xa digo, calquera autor ou calquera autora que vexa este vídeo, que teña unha experiencia deste tipo, é algo moi bonito. Eran rapaces de primeiro e segundo de bacharelato. Eu o que dei non foi unha presentación así como estamos facendo agora, de falar, falar, senón para que participaran. Eu que marquei aquí, todas estas marcas que están aquí, son pequenos parágrafos donde está unha referencia a algún personaxe, a algún os personaxes principais todos que hai. Entonces eles lean de dous, polo menos dous subían a ler dous e despois de aí derivaba un montón porque é curioso, de esta novela poden surgir moitísimos temas secundarios, a pouco que rasques, non? Entón, vou vos ler primeiro xa che digo, son catro líneas, ou así, el robaversos, é un personaxe que creei eu. E despois dirá Margarita a ver se sabes de que vai a cousa. Una nueva persona extraña se acercó, dando pequeños saltitos, y le dijo estas palabras: "No es verdad, ángel de amor, que en esta apartada orilla más pura la luna brilla y se respira mejor?". Dicho esto, se alejó, guiñándole el ojo derecho y con una amplia sonrisa. Ella sonrió también por lo curioso de que le recitasen versos en plena calle. No identificó quién los había escrito, no era muy buena en literatura, pero sabía que eran famosos. Le pareció escucharlos en un anuncio de la tele. Que A ver, que esta persoaxe sirve un pouco de ponte para ver como é ela, precisamente, non? É unha destas rapazas que non teñen moita cultura, en xeral, que non estudou moito, que non está ben formada e tal, entón por iso non sabe de quen son e que sonanlle da tele, é dicir, algo nos di. O roubaversos é peculiar. Eu xa vin algunha persoaxe parecida polas rúas de Santiago tamén, que vai por aí cantando ou vai falando sola ou tal. Entón é entrañable, a min parece entrañable. A ver, o discurso da novela xa é outra cousa, non? Pero o que lle pase ou non lle pase, non sei se ti te acordas, pero non o digas. No, claro que non. Non te acordas, seguro. Porque para min era bonito, porque é o portador da poesía dentro do libro. María José sempre pon algo de poesía e algo de música en todas as novelas. En todas. O sea, ela é unha poeta, que eso non o dixen antes, pero para min maiormente é poeta, que escribe novelas e que fixo moita microliteratura. Pero realmente donde máis debería destacarse a súa labor é na poesía, porque é unha xoia. O que pasa é que a poesía sempre está un pouco menos valorada, non? É dicir, é máis difícil que entre, non?, nas casiñas de todo o mundo. Pero, en cada novela tamén o meu tributo á poesía e á música é diferente, non? Aquí ocurre crear este personaxe. Nas outras novelas é diferente, non? Por exemplo, na primeira, o mestre que o don Eulogio é o que lle inculca o amor pola poesía a Carolina Santomé na escola. Na segunda, como fixo o da poesía? Non me acordo ahora, pero metíchela, eh? Ah, sí. Ah, contou algún poema, sí. Era dentro da novela creada por Federico, que a personaxe é unha persoa culta, o que ela creía, o que imaginou daquela muller, e si gustaba moito a poesía, tiña unha parella que gustaba moito a poesía. Algo así. Pero bueno, eu sempre trato de... Non sei, pero o que non me gusta, por exemplo, parece contradictorio, pero non me gusta que nunha novela, de repente, porque me dé a gana a min, poñer un poema. Non. Eso non me gusta. Ten que ter relación coa novela, ou co personaxe, ou coa situación. Pero eu así arbitrariamente a poesía nos libros de prosa non me gusta, eh? É curioso, non? Porque a mí me gusta a poesía. Poderías dicir: "Ah, que ven, hai un poema aí, que ven". Non, se non ten que ver co do resto, non me gusta, non? Ben, íbache dicir eu, hai unha familia en particular que para min é a maior carga que hai aí de temas psicolóxicos, non? É dicir, de relacións familiares e tal, que é a familia de Esteban, precisamente, de Mimi, etc. Mimi, Mimi, Mimi. Mimi, eu agora xa non sabía se era Mimi ou Mimi. Contanos un pouquiño algo, non nos digas todo, pero algo desa familia. Que nos podes contar? Non Ou sei. ler algo. Non, sí, non vos dixen antes que, bueno, deducías un pouco cando eu falaba de que me gustaban novelas psicolóxicas, que os personaxes aquí teñen unha evolución. Eso é unha cosa que me gusta facer fincapé, porque ao principio pódese mostrar como dunha maneira, dun xeito de comportamento, e logo pode rematar a novela dun xeito bastante diferente, ou casi oposto. Por eso, por exemplo, esta introducción breve que vos fago, para Mimi, por exemplo, a Esteban é o tío que ten a inmobiliaria, ten dúas fillas, unha é Mimi e outra é Elena. Vou vos presentar, ou como vos presentaba aquí na novela, os dous personaxes, a Mimi e a Elena. Xa vos digo que quizáis evolucionou máis Mimi, máis radicalmente Mimi que Elena. Pero bueno, todas teñen o seu momento de cambio, de composición. Mimi. Mimi llevaba más de 10 minutos admirando su figura ante el espejo. Se observaba con su última adquisición, un vestido de flores azules y fondo blanco que le sentaba como un guante. No le preocupaba que sus armarios se encontrasen a rebosar y que la ropa, por ello, estuviese apelmazada y tan arrugada que sería imposible plancharla bien. La moda y sus complementos, su pasión. Aquí temos Que vos parece, como está, vos, a falade, ti, como te chamas ti? Chelo. Chelo, encantada. Chelo, fala un pouco porque despois quero que falen eles tamén, que a mí gustame moito o intercambio. Que deduces ti de? Intentando hacerme algo de composición. La primera cosa, me dije, abajo cuando me dijeron: "Mira, va a haber una presentación", y dije: "¿De qué va pero ese libro?". Dice: "No, es una novela actual del día". Y dices tú, y actualmente una novela en la que no haya un cadáver o que haya una cosa así un poco estrambótica, ¿cómo puede cautivar? Luego ahora me estás diciendo, es todo un poco, no hay localizaciones, no, por tanto no puedes centrarla en la ciudad que te gusta, tu ciudad o tu Galicia o la comunidad que. Tampoco hay descripciones, tampoco te puedes enamorar de los personajes, entonces, ¿cuál es? Y estoy ahí escuchando con toda la atención porque es que la Es la novela no sé si me psicología. Enganchará, pero yo estoy que Rebate, Antonio. Ligadísima. Rebate ¿Dónde Chelo. está el estilo? ¿Dónde? Bueno, sí, sé que es psicológico, pero van avanzando y uno dice: "Pero realmente hay algo que nos enganche", sí, vale. Sí. Rebate, Antonio. Y la otra pregunta que se me ocurre dice de ¿en quién te inspiraste para estos personajes? Para Si son de base real, por ejemplo. Sí, Si están inspirados por normalmente alguien. Cuando piensa, la gente piensa, los escritores piensan en algo, siempre hay alguna persona o algún, no sé, algo que por lo menos es el inicio del libro. Pues mira, bueno, aquí hai un personaje real, totalmente real, que es Gelines, que es una persona que murió hace 2 años, que hacía excursiones y que tenía una discapacidad y era muy alegre. Entonces yo a ella sí que le quise hacer un homenaje explícito en la novela, porque se lo consulté incluso a su sobrina para tal. Eso ya aparte de la cuestión esta, que tiene además un papel también importante Gelines, porque Gelines enseña lo que es la amistad a Teresa Prieto. Teresa Prieto está aprendiendo lo que es la vida, todo podemos decir, la vida, la muerte, la amistad, el amor, todo va apareciendo en su vida y va tratando de asimilar todos esos cambios, ¿no?, en primer lugar. Pero me decías antes de cómo yo perfilo la psicología sin hacer descripciones, sin la. Te basas en alguien. Sí, O sea, si me baso en alguien es concreto. Una novela que te engancha, vale. Una novela tiene que enganchar, si no la dejas ahí. Sí, claro. Entonces, lo dicho, pasa hoy en día, pues no hay cadáver, no hay misterio, no hay suspense. Aquí hay misterio, ¿eh? Misterio Aquí sí, hai. Bueno, sí. misterio hay, pero, Misterio hai, En las final novelas hai. sorprendente. Pero vamos a ver, cuando nos pensamos en una novela de suspense o de tal, pensamos ya, parece que por costumbre, en un tipo determinado de novela. Y ¿Sabes cuál es mi problema, Chelo? Que yo mezclo géneros. En mis obras no hay una tendencia clara ni a novela negra, ni a novela de misterio, ni a novela histórica, Sí, ni a pero novela. es que- Porque yo siempre he sido muy libre a la hora de crear. Entonces, he tenido la suerte que las editoriales con las que trabajé nunca me han puesto cortapisas. Entonces, ¿qué ocurre? Que si yo, para mí, la historia de una familia, como estamos hablando, o la historia de una serie de personas que se conocen, no solamente va a ser una historia particular o de vida cotidiana en el sentido de que, bueno, hoy cocino tal cosa, no, no es eso. ¿No? Va más allá de eso. Entonces, claro, yo no solamente pongo eso, pongo también el misterio, porque a mí me gusta llegar a la reflexión a través del ¿Cómo se entretenimiento. Puede conseguir un misterio? Porque también dices que, por ejemplo, sí que es una arquitecta, pero no se va a hablar ni de pisos, ni de No. cuestiones efectivas. Hombre, de un piso en concreto sí que Entonces se ya habla. me estoy Sí. intrigando. Sí, se habla de un piso. Bueno, ya, pero que no es el núcleo central No. dentro de lo que cabe, a pesar Es una de que es excusa. el inicio. Mira, Y entonces digo yo, ¿cómo te enganchas tú esta noche? Ya estoy intrigada. La idea, ¿sabes de dónde surgió la idea? Que muchas veces no lo Sí. comentan. De una carpeta que tenía yo en casa, de una compraventa, de datos de una compraventa. Entonces eso fue la chispa, que dije: "Ahora, a partir de ahora voy a desarrollar una novela", pero bueno, lo tenía muy confuso, claro, al principio. Decía: "Voy a hacer así, así". Y me surgió, eso fue como el pistoletazo, ¿no? O sea, la llama que encendió la hoguera. Y de ahí surgieron otras historias entrelazadas, ¿no? O sea, no, es una excusa simplemente, lo del piso, ¿para qué nos sirve? Bueno, tú a veces creo que lo decías tú, ¿no, Antonio? Sí. Que lo que menos importa quizás es lo que vaya a suceder o qué misterio, si se resuelve o no se resuelve. Es que nos entretiene, ¿no? Tiene un planteamiento de intriga inicial, las dos tienen un planteamiento, pero realmente luego con lo que disfrutas y lo que te enganchas es el descubrimiento del personaje, un poco a dónde va el personaje, no tanto a dónde va la historia en sí, sino que es un poco lo que te va sorprendiendo y te va Sí, por y te ejemplo, el robabesos y te va llevando, influye en el carácter y luego de no ella. tienen Así. Tampoco, claro, te haces una idea. Yo, por ejemplo, o sea, al ver un poco la sinopsis de Teresa Prieto, rollo inmobiliario, vender un piso, como que no me resultaba muy atractivo tampoco la premisa de partida. Pero es que la novela no es eso tampoco, ¿sabes? Por eso también empecé por Carolina, porque de entrada la sinopsis me parecía más atractiva. Y ese descubrimiento del personaje, como los entiendes muy bien, no es una descripción, pero está tan bien condensado y narrado un poco y con la actuación que los ves perfectamente, o sea, y los entiendes perfectamente y todos tienen lo suyo. Todos tienen lo suyo. Que además Ahora, eso es algo subjetivo, evidentemente, cada uno le llega lo que le llega, ¿no? A lo mejor, pues, yo se lo decía a ellos, yo, llegado a un punto de la novela, es que me daba igual saber el final de la historia, cómo se resolvía esa intriga de partida, sino que, bueno, A ver vas qué le pasa ahora a un poco este, con ¿no? todo y vas viendo puntos de conexión entre los personajes, ¿no? Todos tienen un punto de fuga por algún lado también, no sé, y son muy reconocibles, pero al mismo tiempo te A mí es que me parece dificilísimo No sé. conseguir llegar de principio a final, 300 y pico páginas que lleva, y que no te descuelgues, y que no te Pues esto canses, no, es un mérito. Eso pasa, ¿eh? Mira, gente que no lee mucho, que yo conozco que no lee mucho, pero se atrevió con esta, me decía: "Es que estoy enganchadísima". Dice: "Y esta Teresa, ay, qué Teresa", ¿no? Así, dice: "Ahí está Teresa". Como diciendo: "Ay, Dios mío, la Teresa esta". Es escandalizada con ella, ¿no? Realmente no es para escandalizarse. Y Pero Teresa, bueno, sí, pero Carolina reverbera, ¿eh? Uy, Reverbera. Carolina, O sea, tela. Carolina tela. No, se trata de meterse en los personajes, o sea, el pensar que lo demás es como un telón y detrás del telón está la realidad de los personajes detrás. Es decir, da igual que en un sitio, en un caso, por ejemplo, Carolina Santomé es peluquera, hay referencias a la peluquería, me he basado en amigas peluqueras para recrear un poco lo que ellas hacen y tal, pero eso no quita que lo que menos importa es que Carolina sea peluquera. ¿Entendéis? O sea, que decir que son detalles que se añaden o de los que se parten muchas veces para hacer una novela con muchos personajes y con historias diferentes unas de otras. Y lo interesante es eso, lo que le pasa a ellos, no es, o sea, lo que les pasa por dentro realmente, no es lo que les ocurre por fuera, la peripecia de fuera, sino la peripecia de dentro, ¿no? Claro, porque aparte de lo que es la intriga que pueda haber, O sea, la intriga son ellos mismos, sus ellos mismos, funcionamientos, sus reacciones, sus Lo que te gusta ver es qué le pasa ahora a este y este otro qué le va a pasar y en qué le influye este a este. Y tú vas viendo todo entramado y está complejo. Pero está muy, muy ameno, ¿eh? Es muy fácil de leer. Bueno, nos cambiamos de idioma, pero da igual. Sí, somos bilingües. Somos bilingües. Que lo que tiene María José es que, aparte de esa incursión del escritor falso en reescribiendo a Sofía, que se mete ahí con un lenguaje grandilocuente del siglo XIX, normalmente lo que hace es escribir con un lenguaje que parece sencillísimo y que es muy fácil escribir así, pero eso nada, tiene un trabajo, un curro Por eso. Tremendo, porque conseguir escribir que parezca que es fácil es lo más difícil. Es como cuando los actores dicen: "Lo más difícil es hacer reír". Cuando tú te piensas que lo más difícil es hacer llorar. No, no, llorar se llora enseguida. Pero reír cuesta. Y hacer un estilo tan sencillo como parece el de ella es muy difícil. Yo no me lo creo. Desde luego, mucho trabajo detrás. Muchos lectores beta. Ella este año no fue, pero fue nosotros no tengo suelen hacerme crítica seis personas habitualmente, o hacían estas novelas, y son personas que me han ayudado muchísimo, no tanto en el estilo, porque yo tengo un estilo ya más o menos definido, ¿no? Pero sí en las tramas, en cómo cambiar. Ah, es tarde, ¿no? No, pero bueno, son 19. Ah, No. No, pero yo, a mí me gusta escuchar también. Ah, es que nosotros podemos hablar y después nos olvidamos Me gusta mucho hablar. Porque vosotros no os echáis a correr, sino si corréis ya os libráis. Pero bueno, en fin, Bueno. queréis que os lea de otro personaje, por ejemplo? Sí, a ver, la por introducción. ejemplo, que nos vas a leer? Hemos hablado ahora de Mimi. Mimi sufre una transformación, y tú lo sabes, muy grande a lo largo de la novela. O sea, hay una serie de circunstancias que indican que hay una Mimi antes y otra Mimi después, o sea, de sus acontecimientos. Pero ya vemos que al E principio era muy cambia con un coqueta. evento máis inesperado, precisamente. O sea, lo máis inesperado, donde menos piensas que donde máis se va a perder, donde va a ser máis marasmo, ¿no? Es lo que le da la dirección realmente y ella coge. Y Elena, su hermana, no ofrece tantísima evolución o tan rápida como Mimi. Pero os voy a explicar cómo es Elena a través de un fragmento de la novela. Tampoco la menor, Elena, recibía piropos de su padre, referidos a su personalidad. Si bien Mimi era derrochadora, caprichosa y una mujer sin cerebro, su segunda hija representaba una prototípica adolescente díscola, protestona hasta lo indecible, a pesar de vivir en una familia en la que nunca les faltó de nada que se pudiese adquirir con dinero, gracias a la entrega al trabajo del progenitor. Él aprovechaba para recordarlo siempre que se brindaba la oportunidad. Las salidas nocturnas acababan al mediodía del día siguiente, a pesar de que solo tenía 17 años. Los padres estaban desesperados, puesto que su rebeldía duraba ya demasiado. Además, mantener una conversación con ella resultaba cansino, pues se repetía cada dos o tres palabras la coletilla "o sea", con lo que el interés por escucharla se esfumaba a los pocos minutos. Esto del "o sea", os voy a contar la anécdota del "o sea", porque cuando yo trabajaba contigo en Ourense, el fin de semana cogía el tren para Santiago, sabes que vivía en Santiago en aquella época. Y allí, en aquella época se hablaba mucho de los trenes, ahora vamos todos a lo nuestro, que sí, con el móvil, que no sé qué, pero bueno, en aquella época había bastante comunicación. Entonces, una chiquilla joven, jovencita, se sentó a mi lado y empezó a hablar conmigo. Y bueno, resulta que ella decía que era de la Coru, es una terminología que a mí no me gusta nada, ¿no? La niña, pues ya os imagináis, ¿no? Entonces hablaba y de cada dos palabras decía el "o sea". Y era muy difícil mantener una conversación normal con ella. A mí me estaba resultando, me parecía una niña majísima, ¿eh? Buenísima, pero decía dos cosas y decía, no sé qué, o sea, ¿no? O sea, o sea. Y dije, esto me quedó grabado desde entonces y lo puse en esta novela. Pero veis que a veces la influencia de las anécdotas que nos surgen, ¿no? De las pequeñas anécdotas, lo voy a poner como una característica del personaje de Elena. Sí, tenía libros de la cabeza. Ya por fin, ahora está en Ahora el está libro, ahí. ahora ya dejé. La encerró. Es como aquello de meter al malo en una botellita que le pones el tapón. Eso Así. Mismo. Al duende malo. Y ahora, porque en esta novela hay mucha tristeza, hay mucho desasosiego. Aunque nosotros tenemos la tendencia de presentar de una forma más informal, incluso divertida, es una novela en la que, como la vida misma, se reflejan momentos o situaciones muy duras. Simplemente os voy a leer de la parte ya menos graciosa o menos de Modesta. Modesta es la mujer de Esteban. Modesta, prototipo de esposa y madre abnegada y sumisa, se sentía superada. En realidad llevaba años estando desbordada. El hastío provocado por los miembros de su familia, su marido y su ira, la ridícula hija mayor o la desquiciante histeria del adolescente no eran lo que ella había soñado tener al casarse con solo 20 años, con el que consideraba el amor de su vida. Sentada en su butacón, todavía con el delantal puesto, pensaba en el enésimo episodio protagonizado por Esteban. Aquí que hai? Que de suponer una infidelidad, ¿no? O algo. No, peor que eso, maltrato. Ay, Es maltrato psicológico. Eso, porque lo cuente no pasa nada, que no perdéis nada, si lo vais a leer no perdéis tampoco nada especial con eso. Y es un maltrato que yo quería reflejar, el psicológico más que el físico, porque el psicológico te va minando poco a poco, poco a poco, poco a poco, te va desgastando. Y Modesta está saturada, está al máximo de aguante. Es que al final es la familia que yo comentaba, que es una familia que no hay por dónde cogerla. Sí, porque Entonces te interesa saber qué les pasa a cada uno de ellos. Os he mencionado a la madre, que es Modesta, a las dos hijas, me falta una referencia a Esteban. Y ya cortamos con Y ya eso, cortamos, si quieres. sí, porque además Porque ya es hora de. Si algo tenía Esteban de característico era que le gustaba aclarar el contenido de su mensaje verbal. Y a su sobrina le caló el de que no iba a recibir ningún trato de favor debido al parentesco que les unía. Al contrario, le iba a exigir lo que nunca había hecho con sus otros empleados. Teresa tendría que demostrar que, con el hándicap añadido de ser mujer, podría ser capaz de alcanzar el difícil objetivo que le había marcado. En el pensamiento de él no se barajaba la posibilidad de que fuese capaz de llegar al éxito. Su deseo secreto era el fracaso de la joven y la vuelta a la armonía masculina en la inmobiliaria Robles, libre de féminas invasoras. Machista descarado. Ya veis cómo es el señor este, ¿no? Se las trae, ¿no? Pues ese señor también tiene sus puntos de debilidad, tiene sus momentos bajos, tiene sus momentos que también aquí pues dan bastante la parte, junto con Modesta, la parte más negativa de la obra. Claro, es que esta vez non nos centramos nos extraños como Adriana y como Rubén. No, vamos a dejarlo aquí porque yo creo que es demasiado tarde ya. Habéis sido muy pacientes, os lo agradecemos muchísimo. Bueno, un bomboncito que estoy de cumple. Un bomboncito que estoy de cumple. Está de cumpleaños, Margarita. Llegasteis tarde, pero le leí un poema. Hay alguno con Ah, perdón, me falta el poema. Y lo puedes llevar para alguien. En galego, ¿eh? Un poema en galego. Para el público, por supuesto. Y para la librería, ¿no? La librería, bueno. En la ciudad. Si quieres grabar el poema donde menciono vuestra librería, también puedes. A eso ¿eh? vengo. O sea, que tú, mejor grabo de aquí. A mí el que me gustaría escuchar también fue el primero. Porque como estaba el micrófono bajo, había ratos que se escuchaba había mucha gente. Poquito. Había mucho ruido de fondo por ahí. Claro. El poema que me hiciste. Si no es mucha molestia. Os puedo leer otra vez, no hay problema. Este sé que le dedico siempre un poema a la librería en donde me acogen, donde nos acogen, y también pues, referido también al libro. Se titula "Unha pegada no muro". Nesta boa vila que é ponte, ría e río caudal, hoxe repousa pegada no muro da auga. Mollada está a tristura de Esteban ou Mimí, e dela xurde o camiño enxoito que leva a Teresa o ceo da autoestima e do amor. Historias de emocións mesturadas que deixan o corazón ferido e un sorriso tímido de cando en vez para aliviar as contradicións do atónito existir. Neste novo espazo lector novel do lecer e do coñecemento, atópase Teresa Prieto coa súa historia aloxada, con intenso gozo, nos seus estantes coloridos de palabras e soños, e devecendo voar as mans do agarimoso lector, abraiado e curioso, nesta Pontevedra elegante e vital, de indiscutible engado. A petición de Chelo, que ya somos amigas íntimas, Chelo. Que quiere que lea el poema dedicado a mi hermana por el cumpleaños. "Versos para un aniversario agardado", dedicado á artista visual Margarita Viz Blanco. Ela parte á procura de aniversarios novos que poder celebrar na mesa ovalada do salón. Ao chegar a data, con tremores de pegada rotunda, cal se fose un boomerang, retorna ás súas raíces, inxectada coa vacina da ilusión, para soprar as candeas acabadas de acender. Os anos pingan do aleiro, como pingas frescas que xogan, brandas e tenras, tentando mergullarse nun río imaginario fértil. Estas candeas que recordan unha vida plena alumean de novo. Xigantes adormecidos espreguízanse. Silenciados quedan os recordos agrios no espello que xa deixou hai tempo de reflectir as soidades rexeitadas. Agora tan que festexar porque os anos non afunden o barco. Hai sereas que os elevan ao cénit desexado. Nin máscaras hipócritas nin bengalas son quen de soterrar tantas emocións no agochado tarro de marmelo amargo. Este novo aniversario, Margarita, viaxa na carruaxe da túa rebeldía, desatando os fíos que tentan afogar o alento. Porén, deixa que o reloxo de area non se deteña neste tempo que roubas ao teu desenlace e segue coa ledicia de seres sempre unha nena esperta. Préndete da rama tenra dos nosos abrazos líquidos. Moitos parabéns, querida irmá artista. Os abrazos líquidos.